Escapados con 30 segundos. Vemos también a Luis Alberto Berrarde, home de Chantadino. O Club Ciclista Chantadino comezou co moivo pe a tempada. Se o mes pasado éxito foi a celebración do primer gran premio de ciclismo Máster Ribeira Sacra, esta fin de semana o equipo chantadino comezaba a tempada fora da casa. A carreira celebrouse na localidade ourensá de Sobradelo, baixo o nome de 4 días de Ourense. Os corredores tiveron que afrontar 4 xornadas de competición en terras ourensáns. O Club Ciclista Chantadino amosou o seu bo estado de forma. O primeiro día foi o xoves 28 sobre un circuito de 6 km os que tiveron que dar 12 voltas onde os chantadinos acadaron a victoria en Máster 30 con David Burgo e o segundo e o terceiro posto en M40 con Adriano Grandal e Ramón Camaño. Xa o venres tocou competir sobre un circuito de 15 km onde se deron 6 voltas. O día estivo marcado pola choiva e o equipo chantadino volveu a subir ao podio. Desta vez foi Bernárdez que acadou a terceira posición en Máster 30 e que puido ser primeiro, xa que ía en solitario, pero a mala colocación dunha bandeira fixo que se pasara nun cruce, e na volta ao circuito foi alcanzado polos seus perseguidores entrando de terceiro. O sábado, acompañados polo bo tempo, percorreron un circuito de 16 km ao que lle deron 5 voltas. E sería de novo Ramón Camaño quen daba un novo podium aos chantadinos ca segunda posición na categoría de Máster 40. E xa para pechar estes 4 días de competición, o domingo loitaron nun circuito de 3,5 km na capital ourensá, aínda que nesta ocasión non puideron subir ao podium, quedándose ás portas David Burgo, que acadou unha meritoria quinta praza. Un comezo moi bo para o Club Ciclista Chantadino, que nesta primeira prova fora da casa acadaba 3 podiums, pero agora xa non hai tempo para o descanso, xa que a vindeira cita será o vindeiro domingo 7 de abril, na disputa en Vigo do Gran Premio Entidade Menor de Benvibre.